una canción que diga que la canta María, la María que le andaluz, andaluz. María es la alegría, es la agonía que tiene conoció a ese hombre en una noche
Moi boas tardes a todos e a todas. Permítanme que en primeiro lugar me presente. Son María Meizoso, xornalista de La Voz de Galicia. Un placer para min acompañalos, darlles a benvida a este acto institucional que forma parte da celebración das Pepitas, dunha celebración tan fondamente ligada á identidade desta cidade de Ferrol. Saben que, como cada ano, hoxe reunímonos neste espazo, neste teatro Jofre, como cada 18 de marzo, para homenaxear, para render homenaxe ás nosas rondallas, ás voces que cada ano enchen as rúas de Ferrol de música e de moitísima emoción, e tamén a todas esas mulleres que dan nome e sentido a esta celebración. Quero agradecer a presenza de todos vostedes, das autoridades, das agrupacións participantes, das nosas rondallas, das familias, dos amigos, de todos vostedes, sobre todo, como público. Grazas por acompañarnos nesta tarde, nunha xornada tan especial, sen a súa presenza aquí no Jofre, nas rúas de Ferrol, na Praza de Armas. As Pepitas non serían o que son, non serían este encontro vivo, popular e tan querido para toda esta cidade. E son máis de 180 anos os que Ferrol leva xa homenaxeando as mulleres con esta festividade. Xa saben que ata agora contamos con ese recoñecemento de interese turístico autonómico, o galla que moi pronto ese recoñecemento acabe tamén esa acreditación nacional. E vai ser tamén unha tarde esta na que se estreiten os lazos entre Ferrol e Mondoñedo, conmemorando as máis de 2 décadas de unión entre ambas as dúas localidades. Así que o único que lles imos pedir é que se poñan cómodos no patio de butacas, nos balcóns, aquí no Jofre, na ubicación que teñan aquí neste espazo tan emblemático, tan único, que se deixen levar tamén pola música que vai soar durante toda esta tarde e que gocen desta tarde que con tanto agarimo ademais se organizou tamén para todos vostedes. E antes de dar comenzo, vou dar tamén a benvida en representación da Corporación Municipal de Ferrol, o seu alcalde, a José Manuel Rei Varela, a concelleira de Turismo, a María del Carmen García, e tamén o alcalde de Mondoñedo en representación da Corporación Municipal, a Manuel Otero. Para ambos os tres, pídolles un forte aplauso. Bueno, agora vai comezar xa a soar a música, escoitando esta peza de Ai Marinera interpretada pola rondalla Sonidos del Alba. Van facer entrada xa polo corredor central deste Teatro Jofre as madriñas, os padriños, os presidentes, as presidentas das agrupacións. Antes quero presentarlles a esas madriñas, os padriños, protagonistas, sen dúbida, destas Pepitas 2026. Madriña da rondalla Sonidos del Alba, Toñi San Martín García; da rondalla Añoranzas, Emma Fernández San Silvestre; da rondalla Club de Campo, Isabel Campo Fernández; da rondalla Bohemios, Celi Gaviola Hermida; representando a rondalla Soelas, o seu padriño, Eugenio Fernández Lago; Ana Varela Rosas, madriña de Nas Ondas do Mar; madriña de Lucero del Alba, Inés Domínguez Puentes; da rondalla mugardesa, María del Pilar Pazos Varela; madriña da rondalla Trovadores de Ares, Niní Ferreiro Montenegro; da rondalla de Cariño, María José Fraguela López; da rondalla de Cedeira, Magdalena Boboya; e, por último, o padriño da rondalla O Son do Mar, Germán Fernández Lorenzo. Para todos eles, como se merecen, un fortísimo aplauso. Y la brisa me trae cruces
que vai entrar por este lateral. Aplauso tamén para él, para o padriño do Son do Mar, Germán Fernández Lorenzo. Bueno, pois merecidísimo aplauso para todas eles, para todos eles. Xa temos nestas cadeiras, xa ven aquí, autoridades, madriñas, padriños, presidentes, presidentas destas 12 rondallas que participan este ano nesta edición da Festa das Pepitas 2026. E quero chamar agora tamén para que nos acompañen aquí no escenario os rondallistas de honra, os rondallistas homenaxeados nesta edición, que tamén van facer entrada polo corredor central do Teatro Jofre: Manuel Hermida Casal da rondalla Añoranzas, Juan Carlos Santiso Medín da rondalla Bohemios e Juan Luis Vázquez Cacabelos da rondalla Nas Ondas do Mar. Aplauso para todos eles. Bueno, unha fermosísima estampa, sen dúbida, que teñen xa a que temos aquí no escenario do Teatro Jofre, pois xa todos os protagonistas destas Pepitas 2026, así que imos comenzar agora coa entrega de agasallos institucionais do Concello de Ferrol ás madriñas e os padriños desta edición 2026. Trátase dunha figura antropomórfica de cerámica de Sargadelos e un pergameu conmemorativo desta celebración. E para facerlles entrega, voulles pedir aos alcaldes de Mondoñedo e Ferrol que me acompañen por aquí no centro do escenario. Imos ir nomeando a cada unha das madriñas, padriños, imos ademais escoitar tamén o tema Alma, Corazón e Vida, e vanse proxectar tamén imaxes dos actos de relevo das madriñas das rondallas. Temos aquí os alcaldes no centro, as madriñas e padriños que vayan pasando, así que, se lles parece, imos coa primeira delas, coa madriña da rondalla Sonidos del Alba, Toñi San Martín García. Aplauso para a madriña de Sonidos del Alba. Momento sen dúbida gracias a madriña, de novo pode ocupar a súa cadeira, grazas, xa pode ocupar de novo a súa cadeira, e continuamos coa seguinte das madriñas e con esta entrega dos agasallos. Turno agora da madriña da rondalla Añoranzas, que a temos tamén por ali, Enma Fernández San Silvestre. E como lles dicía, aí nesa pantalla ven eses momentos tamén emotivos para as madriñas de relevo. Grazas, parabéns, un aplauso para ela. Imos xa coa terceira, coa madriña da rondalla Club de Campo, para quen tamén lles pido un aplauso, Isabel Campo Fernández.
nese acto, tamén neste, aquí hoxe no Teatro Jofre. Os nosos parabéns, Isabel. Imos coa seguinte, que tamén merece ese aplauso, que seguro tamén vive esta tarde con emoción, é a madriña da rondalla Bohemios, Celi Gaviola Hermida. Que se escoite ese viva a madriña, e o noso aplauso para ela. Merecidísimo, sen dúbida, para todas e para todos. Imos cun padriño, o da rondalla Soelas, Eugenio Fernández Lago. E que vivan, claro, está os padriños. Tamén nesa imaxe, como lles digo, poden lembrar todos os que o viviron e os que non, eses momentos de relevo de todas as rondallas, das madriñas, dos padriños. Parabéns tamén para o padriño da rondalla Soelas. E imos chamar agora aquí ao centro do escenario a madriña da rondalla Nas Ondas do Mar, a Ana Varela Rosas. Parabéns tamén para a madriña da rondalla Nas Ondas do Mar. Imos continuar coa próxima, coa seguinte, que tamén vai recibir, como non, este agasallo, é a madriña da rondalla Lucero del Alba, Inés Domínguez Puentes. Aplauso tamén para ela. Que se escoite ben alto. Claro que sí, ese vivan as madriñas. Imos coa seguinte, coa madriña da rondalla mugardesa, María del Pilar Pazos Varela. Ese momento de relevo que ven aí nesas imaxes proxectadas na pantalla. Aplauso. E imos agora coa madriña da rondalla Trovadores de Ares con Nini Ferreiro Montenegro. Verán como curiosidade nesa imaxe como esta rondalla aínda vai buscar a súa madriña á casa, como fixeron con Nini. Aplauso para ela, que disfrute tamén deste momento. Un aplauso para ela. Bueno, un día, sen dúbida, non unha tarde, un momento de moita emoción para todas elas, para eles, tamén seguro para a madriña da rondalla de cariño, María José Fraguela López.
Imos coa rondalla de Cedeira, coa súa madriña, que tamén hoxe aquí vai recibir este agasallo, este recoñecemento, ele é Magdalena Boboya. Con estes agasallos, eu insisto, eses fermosos vídeos tamén que están acompañando este momento hoxe aquí no Jofre. Parabéns, Magdalena. Parabéns. E imos co último, neste caso padriño, o da rondalla, o son do mar. Forte aplauso tamén para el, Germán Fernández Lorenzo. Que continúe ese aplauso para rematar este recoñecemento. E para que así Germán e todas as madriñas, todos os padriños reciban tamén o voso recoñecemento, o voso cariño en forma de aplauso. Tamén para Germán, mentre se vai a súa cadeira, de novo. Grazas aos alcaldes por esta entrega, grazas a todos con algunha emoción, tamén este momento obvio por parte de todas elas, de todos eles dos protagonistas desta parte deste acto institucional. E a continuación ten a palabra Leonor Bermejo Fanjul, a xefa de protocolo do Concello de Ferrol. Ela vai ser a encargada de proceder á lectura do acordo de concesión das distincións deste ano 2026. Boas tardes. O comité organizador da Noite das Pepitas, formado por representantes municipais do Concello e das rondallas de Ferrol que participan na Noite das Pepitas, acordou por unanimidade, en xuntanza celebrada no Pazo Municipal o pasado día 12 de febreiro do ano en curso, as seguintes persoas pola súa contribución ao mantenimento da nosa música tradicional. Rondallistas homenaxeados: don Manuel Hermida Casal, da rondalla Añoranzas; don Juan Luis Carlos Santiso Medín, da rondalla Bohemios; Juan Luis Vázquez Cacabelos, da rondalla Nas Ondas do Mar. Pois este aplauso vai continuar porque imos agora con ese momento, tal e como mencionaba a xefa de protocolo do Concello de Ferrol, cun dos momentos máis emotivos, seguro que para eles tres, para as súas agrupacións, para as súas familias, un recoñecemento que valora todo o traballo feito a prol desta festa das pepitas. Vou chamar para a entrega deste recoñecemento para que otorguen este recoñecemento aos rondallistas de honra o alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela, e a concelleira de Turismo, María del Carmen García, que les van ser os encargados de entregar estas distincións, pero antes contarlles un pouquiño de cada un destes homenaxeados dos rondallistas de honra. O primeiro deles vai ser Manuel Hermida Casal, da rondalla Añoranzas. El naceu en Igrexa Feita, en San Sadurniño, no ano 1936. Xa de neno comezaba a súa aventura musical. Aos 14 anos comezou a estudar solfeo co mestre Gumersindo Leira, e logo comezou a estudiar tamén violín e contrabaixo. No ano 1953, con só 17 anos, saía por primeira vez coa orquestra Leira, tamén na rondalla que o propio mestre Leira
dirixía. A partir de aí un percorrido polas máis importantes orquestras de Ferrol, que algúns de vostedes lles sonarán: Clipper Bohemios, Bella Asfarto, López Malde, Lamas La Piña e Saratoga, deixando esta actividade no ano 1970. Unha intensa vida musical, tal como lles estou contando, que compatibilizou tamén coa dedicación ao seu negocio familiar. No ano 2002 ingresou na rondalla Añoranzas, da man do director musical Juan Hernández. Ali sigue os seus 90 anos de idade, acompañado do seu querido violín. Merecidísimo recoñecemento. Voulles pedir xa ao alcalde e á concelleira que me acompañen por aquí para entregar este recoñecemento, como lles digo, aos 3 rondallistas de honra. O primeiro, a él, a Manuel Hermida Casal, de Añoranzas, este galardón en fortísimo aplauso para él. Parabéns para Manuel Hermida Casal. Imos co segundo rondallista de honra homenaxeado hoxe nesta celebración das Pepitas 2026, Juan Carlos Santiso Medín, da rondalla Bohemios. El naceu en Ferrol no ano 1971, iniciouse na música no ano 1986, cando con tan só 15 anos entrou a formar parte da Sociedade Artístico-Cultural Armonía, da man da entonces directora Miriam Fernández Marín, a que considera a súa nai musical. Ali permaneceu ata o ano 1994. Tivo unha segunda etapa en Armonía durante os anos 1999 e 2000. Dende 2006 a 2007, durante a súa estadía por motivos laborais, integrouse na Coral da Pastoriza, dirixida naquel momento por Rubén Vázquez Rodríguez. E foi en xaneiro do ano 2010 cando entrou a formar parte da agrupación artística ferrolá Bohemios, dirixida por José Miguel Calabuch, onde continúa na actualidade na corda de tenores primeiros, cumprindo xa nesta agrupación, nesta rondalla, 16 anos de traxectoria musical. El é hoxe un dos rondallistas de honra, así que un forte aplauso para Juan Carlos Santiso Medín. Parabéns tamén para Juan Carlos Santiso Medín. Imos co terceiro rondallista de honra, que vai ser hoxe homenaxeado tamén, que é homenaxeado nestas pepitas deste ano, el Juan Luis Vázquez Cacabelos, da rondalla Nas Ondas do Mar. El é ferrolán de nacemento, pero mugardés en exercicio. Dende moi novo participou desta festa das pepitas, con tan só 16 anos, actuou por primeira vez. Foi en 1966, nunha daquelas rondallas que se organizaban en Mugardos, Trobo del Alba, chamada Ensueño. O mismo faría varios anos despois, no 67, no 68, coas denominadas Amada e Mi Bien. Despois dun longo período de tempo sen participar, incluída a desaparición de Trobo del Alba, en 1976 retomou a actividade. En 1995 estivo coa rondalla mugardesa xa creada. En 1990 sustituíu a anterior. Mantuvo a costume esta agrupación de poñer un nome á rolda de cada ano por pepitas: Sirena de Amor, Nostalgia, Amada, Homenaje, Ilusión ou Quimera. Permaneceu ata o ano
ano 2020 a rondalla Sonidos del Alba e do 20 ao 24 formou parte da rondalla do Club de Campo. En 2025, xa por último, sumouse a agrupación artística Nas Ondas do Mar, onde se mantén na actualidade. Así que xa ven un longo recorrido que intentei resumirlles a todos vostedes para coñecer máis doutro dos homenaxeados esta tarde. Forte aplauso tamén para Juan Luis Vázquez Cacabelos. Que disfrute do seu momento, claro está. Outro dos rondallistas homenaxeados, grazas alcalde, grazas concelleira. Imos ir de contado con esa parte da que tamén lles falaba, esos lazos de unión que hoxe ainda se estreitan máis entre Ferrol e Mondoñedo, pero imos pechar esta parte, así que lles parecese a todos eles. Voulles pedir outro aplauso máis para todos os que están aquí, para todos os homenaxeados, recoñecidos. E agardamos sobre todo que lembren sempre este momento e que gozaran dun recoñecemento como desta tarde hoxe aquí no Teatro Jofre. Como lles contaba, imos coa seguinte parte deste acto festivo na que se conmemora a Irmandade de Ferrol e Mondoñedo, un irmanamento por acordo plenario do 18 de marzo do 2005, que, como saben, sempre se fai coincidir con esta xornada, coa Festa das Pepitas, unha celebración que lembra ese vínculo cultural, histórico, ese compromiso, esa unión entre estas dúas localidades. E imos escoitar os alcaldes tanto de Ferrol como de Mondoñedo, este último en primeiro lugar, así que ten a palabra o alcalde de Mondoñedo, Manuel Otero. Bueno, moitas gracias. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Benvidos a Ferrol, cidade departamental e carismática. Non? En primer lugar, con permiso do meu compañero José Manuel, alcalde de Ferrol, darlle enhoraboa, como non, a rondallas, madriños, padriños, homenaxeados, porque desde logo que é disfrutar de todos e do traballo que facedes ao largo non deste ano, senón de todos os anos. Por iso quero vos dar as gracias, porque todas as rondallas o todo ten o seu traballo, non? E desde fora, como veño eu un día ou 2 días, e comprobar todo este ambiente que hai é de reconocer e de estar verdadeiramente moi contentos e encontrarme con todos vós. Por qué? Porque é un traballo que facedes día a día, reconoces un día, pero botades os 365 días do ano traballando. Por iso quero felicitarvos non só no meu nome, senón de todos os meus compañeros da Corporación de Mondoñedo, todos os mondoñeses, do cal tamén vos quero dicir que temos aquí unha parte deles que viñeron hoxe acompañando xa desde por la mañá, e que vos dan as gracias, e José Manuel, aí teño que pedirles que me disculpes, darlle as gracias a todo o equipo do protocolo, empezando por Leonor, polo ben que se portaron con todos eles, porque temos que dicir que se brindaron, como sempre se brindan con todos nós, a defenderos e estar na casa. Por isto quero dicir que gracias a eles e con teu permiso, non por outro sistema. O que sí, como estaba ben dicindo, eu, desde todos os anos que levo, 2015, teño que dicir que en 2015 foi a primeira vez que me encontrei aquí no Teatro Jofre, unha maravilla, e as primeiras palabras é de agradecimiento por esta invitación, por seguir vinculado, como ben estaba dicindo a presentadora, desde o ano 2005, representando en este caso a Mondoñedo. Pero aparte de eso, o trato que levo ano a ano. É dicir, nosotros, os mindonienses, corporación e todos os que están aquí, encontrámonos como unha familia. Desde que nos chaman hasta que estamos aquí, a verdad, síntome na casa, como non podía ser de outra maneira, igual me transmitiron as persoas que os chegaron. E como non, cando estábamos aquí tamén, outra parte involucrada en ambas partes, en ambas ciudades, que é o señor don Fernando, que é un punto de unión, un punto de conexión con Mondoñedo Ferrol, da cual tamén lle quero dar as gracias por ese vínculo que nos mantén, unha persona
moi aberta, sempre na calle disfrutando con todos nós de todos estes eventos. Don Fernando, graciñas pola súa presencia, igual que aquí, que é Mondoñedo. Ano a ano vemos que tanto Mondoñedo como Ferrol pasamos unhas épocas difíciles, unhas épocas oscuras, creo que unhas épocas que creo que paso a paso co que leva a vida, non? Podemos mellorar e vamos mellorando. Hoxe mesmo, según cheguei a primeira pregunta que fixen, poden preguntarle ao alcalde e además tamén a Leonor, como vai este do muro aberto ao mar, non? Ainda que eu son de terra dentro, teño parte de mí que vai hacia fora, hacia o mar, vino e aprecieno. Vexo, como diría eu, un Ferrol aberto, un Ferrol con claridade, un Ferrol que despunta, un Ferrol que ten vida, un Ferrol que eu creo que co traballo que están facendo vamos moito máis alá. Eu creo que seguindo este ritmo Ferrol recuperará o pulso que leva, igual que Mondoñedo recuperará o pulso que leva, porque eu creo que é algo que merecemos, algo que se leva traballado durante moitos anos, e por eso creo que, José Manuel, enhoraboa a todo o teu equipo, porque é o que percibo. Podo estar a ver a xente que non opine o mismo, correspondo, son democrático como así é, pero desde logo que eu levo observando uns anos onde hai unha certa maioría, unha certa alegría, unha certa vivencia en Ferrol, eu creo que é maravilloso. E, bueno, e a mí, desde logo, digo con todo o corazón, as vistas ao mar, precioso. E tal como enseñaxe, unha maravilla. Eu creo que tanto Mondoñedo como Ferrol como Mondoñedo temos este lazo de unión, creo que seguimos traballando, creo que todos os ciudadanos de ambas ciudades, comentámoslo algunha vez, non? Ahora estamos, como se suele dicir, a tiro de coche, é dicir, en 3/4 de hora non estamos ambas partes, vexo xente que ven de Mondoñedo, non só na San Lucas, que é o día de Irmandade lá, non? Senón días calquera de semana que preguntas onde son de Ferrol, poden vir a outros sitios, non? Pero dá gusto ver esa cercanía, que os comentei o ano pasado, estaba con uns señores que non sabía quen era, e estaban vendo na Gallega, vendo a San Lucas. Empezamos a falar, e estaba con ese señor, dice, estábamos na casa aburridos, e dice, por que non vamos hasta Mondoñedo, que é 1/4 de hora? E, efectivamente, ali estaban tamén disfrutando da San Lucas. Por eso quero que os mindonieses, tal e como viñeron este grupo de persoas hoxe, se acerquen a Ferrol, porque a verdade é digno de estar en Ferrol, sempre somos ben recibidos na calle, na rúa, non só por todo o equipo de goberno, como falaba, por o protocolo, non? Eu creo que Mondoñedo e Ferrol temos moito en común, moito diferencial sobre moitos máis, e creo que podemos seguir aí. Por iso quero vos dar as gracias a todos os ferroláns, en general a todos os ferroláns, por recibirnos sempre, por estar aí apoiándonos, e como diría noso amigo Cunqueiro, como non, por 1000 noites das pepitas máis. Noraboa, feliz festa da noite das pepitas. Bueno, fermoso piropo, non? E poucas cousas máis fermosas se poden dicir que un cando chega a unha cidade como é Ferrol que se sinta como na súa propia casa. Así que, bueno, fermoso piropo que lanzaba o alcalde, agradecerlle a él, aos seus veciños e tamén a representación da corporación, hoxe encabezada por él, pero tamén representada pola tenente de alcalde María Ángeles Rodríguez e o voceiro do Grupo Socialista Modesto Díaz, que hoxe nos acompañen aquí en Ferrol. Ten a palabra agora o alcalde tamén desta cidade, o alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela. Pois moi boa tarde a todos e a todas. Un saúdo moi especial e moi agarimoso porque están como na súa propia casa o alcalde e a Corporación Municipal de Mondoñedo que nos honran cada ano coa súa presencia aquí. Un saúdo tamén á Corporación de Ferrol, as autoridades que nos acompañan. Vou destacar eu tamén o señor Obispo porque é aquí a autoridade que manda sobre Ferrol e Mondoñedo. E, polo tanto, estamos ao seu servizo. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, pero tamén en moitos días importantes para a nosa cidade. Este teatro é un teatro especial para Ferrol. E hoxe este teatro se abre para dar o inicio da noite das pepitas, porque a verdadeira festa das pepitas non é aquí. Aquí temos o acto institucional, a verdadeira festa das pepitas
está na rúa e a vamos a disfrutar os ferroláns con moito orgullo, como orgullo que sentimos pola cidade ao longo desta noite. Con este acto reivindicamos o orgullo de ser ferroláns. A Festa das Pepitas atesoura máis dunha década como festa de interese turístico de Galicia e moi pronto vai a convertirse en festa de interés turístico nacional. Ferrol ten grandes tradicións, esta é unha delas, e gracias a todo iso é polo que somos unha gran cidade. Unha cidade que deixa atrás o resentimento, deixa atrás o enfrontamento, unha cidade que mira o presente e que, sobre todo, mira o futuro. Temos orgullo de ter un gran arsenal, un gran asteleiro, un gran porto, e foi aí onde naceron as pepitas, do sentimento expresado a través da música, da riqueza dunha cidade departamental que importou as habaneras e outros xéneros musicais froto das relacións cos portos máis importantes do mundo. Aqueles primeiros cantos convertéronse no que hoxe coñecemos, unha das celebracións máis fermosas, pero tamén máis singulares de Galicia e de España. Se algo fai especial as pepitas é que son unha festa que se mira dende fora. Esta festa, máis que mirala, hai que vivila. Vívese nas rondallas que preparan durante todo o ano cada actuación. Vívese nas madriñas e nos padriños. Vívese nas familias que saen á rúa para escoitar as cancións. Vívese nos aplausos e no orgullo compartido de manter viva unha tradición que pasou de xeración en xeración e que traballamos para que perdure no tempo. Ferrol ten moitos sinais de identidade, a súa historia naval, o seu patrimonio industrial e a súa cultura. E esta festa é, sen dúbida, unha contribución importantísima para unha cidade única. O título que perseguimos de Declaración de Interese Turístico Nacional non só é un título, é poñer en valor unha tradición centenaria. Vexo a moita xente aquí que dedicou parte da súa vida a darlle máis esplendor a noite e a festa das pepitas. Empezando por algunhas das persoas que recoñecemos hoxe, tamén de algún padriño que supera os 90 anos, e creo que hai que acordarse deles, porque sempre nos temos que acordar de onde vimos para saber a onde imos. Por iso, poñer en valor esta tradición centenaria é abrir Ferrol ao mundo. É unha maneira de seguir abrindo a nosa cidade para que poidamos abrazar a todos os ferroláns e a todas as persoas que nos visitan. Eso é o verdadeiramente importante, porque en Ferrol, cando traballamos xuntos, somos capaces de conseguir calquera obxectivo. Por iso digo, superemos, porque aínda queda algunha resignación, e pensemos que Ferrol o facemos grande todos traballando cada día por esta cidade, traballando para que as nosas tradicións se fagan máis grandes, pero tamén para que gañemos en innovación e para que conquistemos un futuro que é para os que estamos aquí e tamén para os nosos fillos. Por iso, moitísimas gracias aos homenaxeados, a Juan Luis, a Juan Carlos e a Manuel, porque xa digo, chegamos aquí porque moita xente traballou durante toda unha vida para que esta festa continúe ano tras ano facéndose máis grande. É unha noraboa moi especial ás madriñas e aos padriños. Eu, a verdad, que nunca fui un padriño nin madriña, obviamente. Si fui un marido de madriña. E o que podo decir é que un cando vive dende dentro o cariño, a ilusión da rondalla, a noite, noites longas, non olvida nunca esta festa
este sentimento que temos por este día tan importante. Por lo tanto, levamos varios meses de temporal a temporal. Hoxe non só é festivo o día de San Xosé mañá, senón que hoxe temos un día precioso para que disfrutemos da cidade, disfrutemos das rúas, disfrutemos dos bares, que cantemos e que o pasemos moi ben. Por lo tanto, eu sei que as madriñas e os padriños deste ano non van a olvidar este día. Disfrutade de verdad e disfrutade de todo ese ano de madrinazgo e de padrinazgo que tedes por diante. E unhas palabras, eu remato xa porque hoxe é importante a música, pero remato para dirixirme tamén ao alcalde de Mondoñedo. Ferrol e Mondoñedo somos irmáns, eu agradezo moitísimo as palabras do alcalde de Mondoñedo. Eu quero decir que cando nós vamos a Mondoñedo non vemos o mar, pero sí que vemos un valle precioso de Galicia. Vemos tradición, as Salucas, con máis de 800 anos. Xente que sigue defendendo o noso gando, que sigue defendendo a nosa terra. Eso forma parte do corazón de Galicia e nós o que queremos é seguir disfrutando cos nosos irmáns desas tradicións tamén tan propias e tan antiguas que nos fan respetar moitísimo a Mondoñedo, no que tamén, xa digo, nos sentimos como na casa despois de 20 anos de irmanamento. Polo tanto, defender a Ferrol é defender a Mondoñedo é defender a Ferrol, porque somos a Galicia do Norte. Durante moito tempo, quizáis, a Galicia máis esquecida, pero xa hai que decilo, somos a Galicia de moda, porque moita xente está máis nas Rías Altas e na parte norte de Lugo e que, polo tanto, eso nos enche de moitísima satisfacción. Vamos a seguir traballando para que Mondoñedo recupere tamén, como decía o alcalde, moitas oportunidades, igual que traballamos cada día para que Ferrol recupere moitas oportunidades e poñelo no máis alto. Isto se consigue traballando xuntos as dúas cidades e traballando cos veciños, que é o máis importante. Vamos a desexar hoxe, polo tanto, o mellor para Mondoñedo, o mellor para Ferrol e o mellor para esta gran festa das pepitas e, sobre todo, que esta festa teña continuidade no futuro. Moitísimas grazas de corazón os que estamos neste teatro empezando esta festa tan especial. Vivan las pepitas, viva Ferrol. Abrazo. Este abrazo dos alcaldes, deixenme que agradezo ao alcalde, aos representantes tamén dos diferentes grupos políticos da Corporación Municipal de Ferrol que hoxe están aquí presentes no Teatro Jofre. Xa dicía o alcalde, as pepitas son emoción, son sentimento e queda un longo día por diante. Deste acto institucional, aínda queda un anaquiño, agora chega o momento de simbolizar este irmanamento que hoxe tamén protagoniza este acto institucional. Xa escoitamos o alcalde de Mondoñedo, agora o alcalde de Ferrol e agora imos con esa entrega de agasallos. Neste caso, o alcalde de Ferrol acaba de entregarlle ao alcalde de Mondoñedo o catálogo da exposición Nada é frágil, do pintor ferrolán Ricardo Segura Torrella, e entregoulle tamén un prato de sargadelos desta festa das pepitas. Aplauso para él. O alcalde de Mondoñedo vai facer tamén o propio co alcalde de Ferrol, neste caso vai agasallar o alcalde da cidade coa figura as carolas que representan as mulleres labregas que tomaban baños sanadores do mar.
Grazas aos dous alcaldes, o alcalde de Ferrol e o alcalde de Mondoñedo. E imos finalizar xa a parte central deste acto institucional, queda pouco, aínda que o día, a tarde, a noite, seguro que vai ser aínda longa. Xa sei que esta tarde estou pedindo moitos aplausos, pero creo que merecidos, porque, tal e como dicía ademais o alcalde, un día emotivo para as rondallas, para os homenaxeados, para os rondallistas, para as madriñas, para os padriños, así que ogalla que hoxe disfrutaran con este acto institucional nestas Pepitas 2026. Quero despediros a todos eles, non a vostedes, imos pechar o telón, de contado imos rematar co mellor de todo, coa música, porque as pepitas son eso, música, son emoción, pero antes ese penúltimo aplauso que lles pido para as autoridades, para as madriñas, os padriños, os presidentes e as presidentas para que abandonen este escenario. Aplauso para eles. E de contado, o dito, pechamos este telón, non se vayan, de contado coa música da rondalla invitada, Sonidos del Alba, e con eles simos poñer ese broche a este acto institucional que celebramos hoxe aquí no Teatro Jofre. Regresamos, nada, nun segundiños. Conoció a ese hombre
Outro aplauso para eles. Xa os coñecerán, pero bueno, mentras agardamos que se prepare no escenario todo o que precisan os integrantes da rondalla Sonidos del Alba, a rondalla invitada deste 2026, imos escoitar un pouquiño a madriña da rondalla Sonidos del Alba, como lles digo, a agrupación invitada que xa me adiantou que vai facer un esforzo importante, tocoulle así, cousas que pasan, está un poquinho coa voz fastidiada, pero bueno, quere dirixir unhas palabras para todos vostedes, para o público. Ela é Toñi San Martín, que, bueno, xa nomeábamos o seu nome hai uns intres. Estou acompañada do abanderado da rondalla de Jesús Fernández Fernández e tamén do presidente de Juan Carballo Díaz. Así que, se lles parece, aproveitamos estes minutos mentres rematan de preparar todo no escenario para escoitala ela tamén pois como protagonista sen dúbida desta xornada. Así que, Toñi, adiante. Buenas tardes. Estoy un poco afónica. Buenas tardes, señores alcaldes y corporaciones municipales de Ferrol y Mondoñedo. Señor obispo, madrinas, presidentes y homenajeados. A estas alturas de mi vida, una piensa que ya ha vivido casi todas las emociones posibles. Pero cuando Sonidos del Alba me comunicó que habían decidido elegirme madrina 2026, sentí algo que me sobrepasó por completo. No fue solo una alegría personal, fue una emoción compartida, porque en este camino no estoy sola. Estoy acompañada por mi pareja, por mi hijo, por mi familia, por mis amigos y por todas esas personas que forman parte de mi vida y que hoy también sienten este honor como suyo. Muchos sabéis que no he nacido en Ferrol. Nací en Betanzos, una tierra cercana y hermana, que comparte con esta ciudad el amor por las tradiciones, por la música y por la vida que se celebra en las calles. Desde allí conocí a las Pepitas, una de las celebraciones más importantes de la ciudad, que llena de música y romanticismo la víspera del Día de San José. Claro que la conocía, pero siempre desde la distancia, como quien contempla una fiesta hermosa que pertenece a otros. Nunca imaginé que un día esa fiesta me abrazaría de esta manera. La vida nos trajo a Ferrol hace unos años. Llegamos con mucha ilusión y con ganas de empezar una etapa nueva. Y Ferrol nos habló. Nos habló a través de su gente, de su forma de acoger, de su manera de hacerte sentir que no estás sola, que no estás solo, que aquí siempre hay un hueco para quien llega con el corazón abierto. Es como si Ferrol me hablase y me dijera, eres de los nuestros. Y eso para alguien que llegó y encontró aquí un nuevo comienzo es un regalo que no tiene precio. Y así, poco a poco, esta gran ciudad se convirtió en nuestro refugio, en nuestro puerto seguro, en nuestro hogar. Por eso este nombramiento me emociona tanto, porque no es solo un honor para mí, es un regalo para todos los que me acompañan, para los que han estado a mi lado en cada paso, para quienes han hecho que esta nueva vida en Ferrol sea tan plena y cálida. Ferrol entonces dejó de ser un lugar al que había venido para convertirse en algo mucho más profundo, mi casa. Por eso este nombramiento me toca tan hondo, porque no solo me elegís madrina, me abrís las puertas de una tradición que es puro corazón ferrolano. Me hacéis sentir parte de algo que lleva generaciones emocionando a esta ciudad. Y eso para alguien que llegó y fue recibida con tanta cariño tiene un valor inmenso. Quiero dar las gracias de corazón, en primer lugar, a Juan Carballo, presidente de esta querida rondalla Sonidos del Alma. Gracias por su confianza, por su cercanía y por ese entusiasmo que contagia a todas las personas que lo rodean. Gracias, Juan. Gracias a Carlos Cubiles,
secretario de la rondalla, por todo su apoyo y guía. Gracias, Carlos. Gracias a Ricardo Blanco, director de la rondalla, por mi hermosa canción Quédate siempre. Gracias, Ricardo. Y, por supuesto, a cada una de las personas integrantes de la rondalla Sonidos del Alma. Gracias por poner el alma en cada nota, por mantener viva esta tradición tan ferrolana y por hacer que esta noche de las pepitas sea un milagro de música, emoción y magia compartida. Gracias, ahijadas y ahijados. Como madrina de Sonidos del Alma, me siento orgullosa, emocionada y profundamente agradecida. Prometo acompañaros con todo mi cariño, apoyar siempre esta tradición tan nuestra y defender la música que nos une y nos representa. Y para terminar, permitidme parafrasear esa canción que ya casi es un himno para nuestra ciudad. Y aunque sé que aquí no nací, aquí quiero quedarme. Aquí está mi hogar, donde se acaba el mar. Y no solo mi hogar, el nuestro, el de quienes caminamos juntos, el de quienes hemos encontrado en Ferrol un lugar donde echar raíces, donde sentirnos algo más grande que nosotros mismos. Gracias, Ferrol, por abrirnos las puertas de esta gran ciudad. Gracias por este honor que guardaré y que guardaremos siempre en lo más hondo de nuestro corazón. Gracias, Sonidos del Alma. Gracias, Esperanza, madrina del 2025. Gracias, mi vida, por todo tu apoyo y siempre caminando juntos. Y vivan mis dos pepitas, mi mamá María Josefa y mi suegra Finita. Vivan las pepitas 2026 y a disfrutar de los bicos. Muchísimas gracias. Bueno, que dicir agora como peche, non? Despois destas palabras cargadas de emoción por parte da madriña da rondalla Sonidos del Alba, pouco máis que dicir, que as pepitas son iso, son historia, son Ferrol, son emoción, son sentimento. Agardamos que gozaran como público deste acto institucional, que nos sigan acompañando nesta xornada nas rúas de Ferrol, tamén na Praza de Armas a partir das 7 da tarde. Contarlles a todos vostedes que este ano por primeira vez vai haber un itinerario único por parte das 12 rondallas que van sair da Praza de Galicia e van seguir o seguinte percorrido: Concepción Arenal, Calle Magdalena, Carme, Real, Méndez Núñez, Dolores e Praza de Armas. O dito, grazas a todo o público por acompañarnos, grazas tamén en nombre da Corporación Municipal por estar hoxe aquí con todos nós, grazas ás rondallas, os nosos parabéns, que sigan gozando deste día. Para min tamén unha honra acompañalos. Un último aplauso para eles e imos rematar coa música da rondalla Sonidos del Alba, con estos tres temas: Sonido del Alba, Quédate siempre, Somos rondallistas. Que vivan as pepitas, grazas a todos e sigan disfrutando deste día. ¡Viva! ¡Viva!